Avanzan a bo ritmo as campañas de vacinación masivas. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés acaba de superar a cifra de 85.000 persoas inmunizadas por completo ou con algunha das doses. No caso da de Santiago e o Barbanza, só hoxe recibiron a súa dose case 8.000 persoas. Que tal, saudos? En canto ao número de casos activos na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, o número de positivos descende hoxe, mentres que na de Santiago e o Barbanza só se rexistran 3 positivos máis ca onte. De contado, falamos do virus antes titulares. Descenso xeralizado do paro en toda a nosa contorna. No mes de abril xerouse emprego en todos os concellos das comarcas do Salnés e do Barbanza e tamén na cidade de Pontevedra. A conselleira do Mar achegouse ata o porto no IES de Testal coincidindo co comezo das obras de reforma e mellora dos pantaláns deste Peirao. A Xunta vai investir na actuación uns 350.000 euros. Xa están en marcha as obras do mercado de Meis. A idea é reconverter a Praza de Abastos nun espazo polivalente. A denominación de orixe Rías Baixas reforza a súa presenza nas redes sociais. O Consello Regulador estreou unha nova proposta, Brindecon, no seu perfil de Instagram. Zona Aberta de Vila García entrega o premio de 600 euros en vales de compra á agraciada do sorteo do Día da Nai, o premio que é un establecemento que acaba de abrir. Pois antes de nada, os últimos datos da pandemia mantense a tendencia positiva na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Hoxe rexístranse 473 casos activos, 5 menos que na xornada de onte. Tamén baixa de xeito importante a presión hospitalaria. Xa son 20 as persoas ingresadas con COVID en planta de hospitalización. O dato negativo deixa o número de pacientes que precisan da atención da unidade de cuidados críticos do Montecelo. Aquí hai unha persoa máis ca onte, en total 8 pacientes ingresados. Dende o inicio do plan de contingencia pola pandemia, curaron nesta área sanitaria 13.089 pacientes, 29 máis que na xornada de onte. E despois da xornada de onte, cun incremento importante no número de casos activos por COVID na área sanitaria de Santiago e o Barbanza, a situación é hoxe máis favorable. Os positivos suman 386, só 3 máis ca onte. Pola contra, baixa o número de persoas ingresadas, pasando de 30 a 28. Dese total, 24 está en planta convencional e as outras 4 na unidade de cuidados críticos. Ribeira segue a encabezar a cifra de contaxios nesta zona, aínda que hoxe baixa considerablemente o número de positivos, pasando dos 47 aos 41. O seguinte concello da zona con máis casos en Noia, que por terceira xornada consecutiva mantense en 15 positivos. O resto de municipios desta área sanitaria continúan na franxa de 1 a 9 positivos a 14 días, a excepción de Lousame, que continúa na lista de concellos nos que non se diagnosticaron casos activos na última semana ou 14 días. E continúan a bo ritmo as vacinacións no conxunto de Galicia. Na área de Santiago e Barbanza hoxe administráronse unhas 7.900 vacinas. A maioría delas foron na Cidade da Cultura, no Monte Gaiás, a máis de 5.800 persoas en idades comprendidas entre os 70 e os 79 anos. No Hospital do Barbanza administráronse unhas 900 tamén a persoas desa franxa de idade. Ademais, nos centros de saúde e en domicilios continúase coa vacinación das persoas de a partir de 80 anos, así como os grandes dependentes. Tamén na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés volven a estar en marcha esas campañas de vacinación masivas. A inmunización avanza a bo ritmo tamén nesta área. De feito, onte superáronse as 85.000 persoas vacinadas con algunha das doses. Recordemos que nos concellos que abrangue viven ao redor de 300.000 persoas. No día de onte, en concreto, esta área donde residen aproximadamente 300.000 habitantes chegou onte, superou onte por moi pouco as 85.000 persoas vacinadas. Destas 85.000, 49.000 o están con unha dose e 36.000 teñen a dose completa. Nesta semana na que estamos, o recinto ferial se está utilizando dos 7 días da semana, 6 desos días se está facendo vacinación masiva. Pois como lles estamos contando, avanza bo ritmo a vacinación no conxunto de Galicia e onte foi a quenda do presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, foi citado na Cidade da Cultura para recibir a primeira dose de AstraZeneca. O presidente animou a toda a poboación galega a acudir a vacinarse.
Aquí o que hai que estar é a decisión dos servizos sanitarios. Hai que estar no momento que toque e coa vacina que toque. Por tanto, a min tócame hoxe e coa vacina que se este dispensando hoxe ás persoas na miña franxa de idade que é AstraZeneca. Por tanto, a que toque e a hora que toque. Isto é o que vamos a disfrutar. E digo disfrutar porque non lle oculto que si me alegra ter a posibilidade de recibir unha primeira dose a partir de agora. O presidente da Xunta foi citado entre os 240.000 galegos de entre 60 e 64 anos chamados a vacinarse durante esta semana. Feijóo agarda que as vacinas continúen a bo ritmo e poder chegar a setembro coa inmunidade de rabaño. Na cita, o presidente da Xunta tamén adiantou que o venres e o sábado convocarase a 90.000 persoas da franxa de idade de entre 66 e 70 anos para ser vacinados con Pfizer. O cambio de vacina foi decisión da Comisión de Vacinación do Consello Interterritorial da Saúde. Vacinacións por unha banda e cribados pola outra, o Sergas vai facer un en Vilagarcía a 4.800 persoas da franxa de idade de entre 30 e 49 anos. As persoas citadas a este cribado serán sometidas a unha proba PCR. O Concello pide a todos os convocados que acudan á cita para poder mellorar o control sobre a incidencia do virus na cidade. Na actualidade, Vilagarcía conta con 64 casos activos, un menos que no día de onte. O Concello ponse a disposición da Consellería para colaborar coa realización das probas. O cribado terá lugar do venres ao domingo en Fexdega en horario de 9 a 2 pola mañá e de 4 a 9 pola tarde. O obxectivo, descubrir o maior número posible de casos asintomáticos. E como xa lles vimos contando, Cambados finalmente ascendeu ao nivel máximo de restriccións. A Consellería de Sanidade toma esta decisión tras a evolución dos casos activos na vila. A noticia non sorprendeu ao goberno local, que xa agardaba esta posibilidade tras superar a cifra de máis de 50 positivos. Dende o Concello tamén sinalaron que gran parte destes contaxios proveñen de dous gromos familiares. Neste nivel de restriccións, Cambados permanecerá pechado de xeito perimetral e só se poderá entrar ou sair por causa xustificada. A hostalaría tamén se vai ver afectada, a súa actividade redúcese ao servizo de recollida no local ou entrega a domicilio. A vila do Albariño súmase así a Vilanova, que tamén se atopa neste nivel máximo de restriccións dende hai 10 días. A situación pola contra mellora no resto de concellos da comarca do Salnés, Agas, Vila, García, que se mantén no nivel medio de restriccións. O resto de municipios atópanse no nivel baixo tras pasar a este nivel Meaño e o Grove. Destacado é o caso da Vila Meca, que en 2 semanas descendeu do nivel máximo o máis baixo que hai. E o vicepresidente da Xunta amosouse moi crítico co goberno central polo levantamento do estado de alarma que está previsto para este vindeiro domingo, sen ter antes un instrumento xurídico axeitado, para seguir tomando decisións e poder afrontar a xestión da pandemia. Segundo Alfonso Rueda, o presidente Sánchez volve lavar as mans e deixa a decisión en riba das comunidades ou dos tribunais. Decidiu, a pesar de que todas as comunidades autónomas lle decían que non se podía levantar estado de alarma sen ter un instrumento xurídico axeitado para poder seguir tomando decisións. En Galicia o intentamos coa Lei de Saúde, o Goberno Central non la recurriu e pediu a suspensión ante o Tribunal Constitucional e nos deixou sin ninguna ferramenta, e agora dá a solución non só a Galicia, sino o resto de comunidades autónomas, de que cada vez que queramos tomar unha decisión teñamos que judicializar esa decisión e plantexalo diante dun tribunal. Se ese tribunal nos dera razón, outra vez plantexala diante do Tribunal Supremo, co cal estamos remitindo todo a unha tramitación judicial, a unhos plazos, a unha falta de asilidade e a poñer unhas decisións que son de carácter clínico en man sempre das instancias judiciais, que probablemente nin as instancias judiciais o pedirán, nin é o que necesitan as comunidades autónomas. Necesitamos asilidade e necesitamos un entorno xurídico para poder tomar decisións rápidas, porque a pandemia, aínda que estemos mellorando, sigue entre nós. Rueda tamén informou dos contactos que está a ter a Xunta co sector do ocio nocturno de cara a esa posible reapertura no mes de xullo. Segundo el, o goberno galego entregoulles aos representantes do sector un protocolo cunha serie de probas piloto previas ao inicio da actividade, que podería levarse a cabo xa no mes de maio, do que agardan unha contestación esta mesma semana. Falamos dunhas probas piloto que estamos diseñando agora mesmo. A Xunta de Galicia se entregou unha proposta de como poderían ser esas probas piloto, e agardamos que durante esta semana nos dé unha contestación e poder chegar a un acordo e
durante este mes de maio, como moi tarde a principios de xuño, poder facelas nunha serie de establecementos de ocio nocturno en Galicia e, se salen ben, seguir avanzando para que poidan empezar a funcionar, xa digo, ali polo mes de xullo e ao mesmo tempo mentras darlles axudas, porque a Xunta de Galicia é consciente de que as necesitan e, igual que pide implicación de outras administracións, somos conscientes de que nós tamén nos temos que implicar. Descenso xeralizado do paro en toda a nosa contorna. A comarca do Salnés xerou máis de 650 contratos laborais novos. Con todo, na Bisbarra hai máis de 8.200 persoas anotadas na lista do desemprego. Na comarca do Barbanza os datos tamén son positivos, aínda que máis moderados. Ali creáronse algo menos de 200 postos de traballo. Nesta zona hai máis de 3.400 desempregados. Todos os concellos da comarca pecharon o mes de abril con menos parados, salientando Vilagarcía, Sanxenxo ou Boiro. Por sectores, destaca servizos, onde se crearon 500 dos 850 postos. No caso da cidade de Pontevedra tamén hai boas novas. Ali o paro baixou en máis de 330 persoas. Quedan así e todo máis de 5.400 veciños no paro. É o mellor dato dende que comezou a pandemia. Unha tendencia que se estende ao resto de Galicia. No conxunto do país, o paro baixou en abril en case 10.000 persoas. Galicia crea emprego e lidera a caída do paro a nivel anual e mensual. En termos mensuais, neste mes de abril, Galicia é a comunidade autónoma con maior descenso do paro, rexistrando a maior baixada da serie histórica e superando en 4,5 puntos a rexistrada no Estado. A pesares desta crise sanitaria, aumentan as afiliacións e a contratación medra, mentres que no conxunto do Estado baixa. Máis cousas. Detido un home de 51 anos por agredir a súa parella no centro de Pontevedra. O suceso produciuse onte ao mediodía na rúa Augusto González Besada. Un particular alertaba a policía local despois de ver como un home agredía a unha muller e tiraba ao chan. Xa no lugar, a patrulla comprobou que a presunta vítima de 31 anos tiña feridas con sangue nun xeonllo e nunha man. Negaba que o agresor fora a súa parella e aseguraba que lle intentara roubar o teléfono móvil. Finalmente, os axentes localizaron o home na Praza de Galicia, que recoñeceu que discutira coa súa parella nesa rúa, na rúa Augusto González Besada. Os axentes detivérono por un presunto delito de violencia machista e intervíronlle un coitelo sen mango de 12 centímetros que agochaba na manga da chaqueta. Xa saben que hai un número de teléfono que poden chamar se son vítimas da violencia machista, e o 016 é un número que de balde que non deixa pegada na factura, aínda que si é recomendable borralo da lista de chamadas do teléfono móvil. E a Garda Civil e a Axencia Tributaria desartellan unha rede criminal dedicada ao fraude de compra e venda de vehículos. A operación conxunta saldouse con 8 detidos acusados de defraudar máis de 7 millóns de euros. Segundo as investigacións, os acusados mercaban os vehículos en Portugal e vendíanos en España, eludindo o pago fiscal. A operación comezou en Castela-A Mancha, pero rexistros realizáronse en diferentes puntos de todo o país, incluindo Vilagarcía. Ademais dos 8 detidos, os axentes de seguridade tamén incautaron 15 vehículos valorados n'1,5 millón de euros. En Boiro, a Garda Civil detivo a 4 persoas, 3 veciños de Santiago e un de Ribeira, como posibles autoras de 4 delitos de furto en empresas por valor de 50.000 euros. Segundo fontes do Instituto Armada, a investigación iniciouse tras as denuncias interpostas polos responsables de varias empresas que están asentadas nos polígonos industriais de Boiro e a Pobra. Concretamente, denunciaron a sustracción de material para a fabricación de maquinaria industrial para o sector conserveiro, revestimento de fachadas e tellados e armazóns metálicos. Ademais da detención dos presuntos responsables dos furtos, os axentes lograron tamén a localización da maior parte dos efectos sustraídos. Os prendidos foron postos a disposición do xulgado de instrución de Garda de Ribeira. E seguimos con máis sucesos. A Garda Civil eleva a 7 o total de persoas investigadas polo espolio do canón atopado hai 2 semanas fronte á costa de Corrubedo. A Garda Civil iniciou a investigación ao ter coñecemento dun vídeo realizado polos propios mariñeiros no que aparecían as imaxes dese terceiro canón. Este feito, xunto ás propias contradicións do relato ofrecido por algúns dos investigados, foi unha das razóns que propiciaron finalmente a súa devolución. Fontes policiais sospeitan que o roubo se debeu máis ben ao capricho persoal de algún deles ao ver a peza como un bo obxecto de decoración, máis alá do valor económico que puidera chegar a ter. O canón, en coordinación co Servizo de Arqueoloxía da Xunta, foi trasladado ao Museo do Mar de Vigo xunto cos outros para a súa restauración.
A denominación de Orixe Rías Baixas estrea unha nova iniciativa a través das súas redes sociais, en concreto a través do seu perfil de Instagram. Chámase Brinde Con. Falamos dela de contado logo da publicidade aquí nas Novas do Día. Seguimos nas Novas do Día, aquí en Canal Rías Baixas. A Conselleira do Mar achegouse esta mañá ata o porto de Testal, en Noia, coincidindo co comezo das obras de reforma e mellora dos pantaláns deste peirao. A Xunta, a través de Portos de Galicia, investirá nesta actuación uns 350.000 euros. Acompañada pola presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas, o alcalde Santiago Freire e o patrón maior Santiago Cruz, entre outras autoridades, a titular de Mar quixo hoxe visitar o porto de Testal, coincidindo precisamente co inicio das obras de mellora que se van a cometer neste peirao. A actuación, que conta cun investimento duns 350.000 euros, permitirá mellorar as condicións de atraque para unhas 260 embarcacións. Pois eu creo que era xa necesario acometer esta obra de modernización de todos os pantaláns de o Testal. Vai haber unha plaza para máis de 260 embarcacións. Se disporán das millores tecnoloxías que hai nestes momentos no mercado, unha nova madeira que permita unha durabilidade maior dos pantaláns e dos fingers. Se poñerán tamén uns sistemas de seguridade para as embarcacións, de tal maneira que o acceso aos pantaláns solo poida ser por parte dos profesionais a través dunha aplicación no teléfono móvil, e se dotarán aos pantaláns tamén de torretas para que teñan luz e auga. Todo isto, pois, eu creo que é un compromiso da sociedade de Galicia, e a Xunta ten que estar con ela para facer cada día máis atractiva a actividade profesional da pesca e do marisqueo. Tanto o alcalde como o patrón maior agradeceron o investimento, que ven a sumarse ás últimas actuacións xa realizadas na lonxa, cun investimento autonómico que superou os 560.000 euros. Pois unha mostra máis do seu compromiso ca cofradía, e con ese magnífico traballo que están facendo dentro da cofradía, e co respaldo correspondente a hora de atender dende a Consellería as distintas demandas que lle fomos trasladando tanto dende a propia confraría como dende o Concello. Sempre nos axudan, cada vez que vamos a pedir unha cousa, tanto na lonxa como o alcalde, como os pantaláns de Testal e o Freixo, que, bueno, teñen falta de arreglar, non? A madeira sobre todo, e depois a agua e a luz, e no Freixo tamén empezarán un pouquiño máis tarde, e, bueno, agradecer sempre a colaboración da Consellería do Mar, porque sempre que chamamos á porta, pois, nos axudan. As obras teñen un prazo de execución de 5 meses e virán a dar resposta ás necesidades do importante sector profesional deste pósito, no que traballan preto de 1.500 mariscadores. A rolda de visitas de conselleiros pola comarca do Barbanza continuou en Porto do Son. Ata alí achegouse esta mañá o vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, para comprobar o resultado das obras de reforma que se levaron a cabo na propia Casa Consistorial. Unha actuación que permitiu a remodelación integral da área na que se sitúa Servizos Sociais. O orzamento das obras foi duns 60.000 euros, dos que Vicepresidencia aportou 40.000. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, puido comprobar de primeira man o resultado das obras levadas a cabo nos últimos meses nas propias dependencias da Casa Consistorial, que supuxeron a reforma integral da terceira planta deste edificio, concretamente a área de Servizos Sociais. A actuación cun orzamento duns 60.000 euros foi realizada con cargo a unha axuda da Orde de Infraestructuras de Uso Público, da que Vicepresidencia aportou uns 40.000 euros. Nunha casa consistorial que ao final é a casa pola que pasan todos os veciños dun concello, e ao final é a casa un pouco de todos os que viven no Son, bueno, pois que este non só, e agora é unha necesidade, dende logo, aceitadas as circunstancias da pandemia que exixen outra distribución física, outra distancia, sino despois en xeral, cando recuperemos a nosa vida normal, é unhas instalacións máis modernas e máis cómodas, tanto para os que traballan aquí como para os que veñen todos os días. Eso, xa digo, se fai con unha boa planificación, con esforzo tamén, que fai o Concello importante, con esforzo que fixo e vai facer a Xunta de Galicia. O alcalde Luís Soujo agradeceu o investimento realizado, que virá a redundar na mellora do servizo que se lle presta á veciñanza. Ademais, xa anunciou a intención de recorrer a esta liña de axudas de Vicepresidencia para continuar coas reformas necesarias na Casa Consistorial. Esta inmersión é a primeira fase de 3. Empezamos pola última planta que, como vos dicía antes, está aí xa ubicado os servicios sociales. Queremos ir agora a planta baixa, que era onde estaba antes, e tamén reformala. E se
temos axuda, pois queremos empezar canto antes e acabar ca primeira planta, que é onde están as oficinas xerais. Aquí na planta baixa queremos reubicar o rexistro e, bueno, pois cando veñemos de catastro e a oficina tamén do servicio de abastecemento de augas e saneamento. Nos últimos anos, Porto do Son recibiu axudas de vicepresidencia por un importe de preto dos 2 millóns de euros, que permitiron, entre outras cuestións, mellorar a rede de saneamento e abastecemento de auga ou a mellora de instalacións deportivas e parques infantís. E xa están en marcha as obras do Mercado de Meis. A idea é reconverter a Praza de Abastos nun espazo polivalente que permita organizar ali iniciativas paralelas á actividade comercial. Meis quere sacarlle máis partido ao seu mercado. Con ese obxectivo veñen de comezar as obras de reforma da praza. A idea é conseguir dinamizar a súa actividade e sacarlle proveito para outras iniciativas. Que logo o Concello pode utilizar como un edificio de usos múltiples, pois por exemplo, cando haya algún evento, como a Feira dos Viños, como un festival folclórico, calquer tipo de actividade que haya, pois que non coincida con un día de plaza, pois que o podamos utilizar para levar a cabo ese tipo de actividades. Porque recoñece a alcaldesa, a todo agora o espazo estaba infrautilizado. Excepto que o sábado sí que hai movimento, que, bueno, pois que hai polo menos 2 pescantín, un posto máis, pero entre semana pois solamente está o posto das flores, non? Entonces, bueno, que tratamos de darlle máis movimento e darlle máis utilidade. A reforma orzamentada nuns 90.000 euros busca darlle máis visibilidade á actividade do mercado. Vai a consistir en tirar a parte interior, todos esos locales que están pechados, que non teñen visibilidade e a verdade que non son bons para levar a cabo a actividade. Vai a quedar como un espazo aberto, se vai a reforzar a estrutura, o tellado, eso vai a quedar como está, pero reforzado. E logo se van a colocar uns toldos de colores, destos que se poden poñer e quitar cando en función de está o día bo ou malo, para dar sombra ou para evitar a choiva. E tamén se vai a facer algún posto pechado para respetar o posto que hai agora mesmo e se algún máis se quere instalar. Ademais, retirouse xa o enreixado que separa a zona do mercado do resto da praza, coa idea de unir todo nun único espazo. Fusionar a Praza de Abastos ca Praza de España e facer todo como un elemento integrado. E ademais creo que vai ser unha boa idea e que seguramente lle vai a dar máis visibilidade, porque tal e como están agora mesmo os postos que hai no interior, que hai un solo, non é visible. As obras no mercado van coincidir no tempo coa reforma desta vía, unha actuación que tamén está a piques de comezar. Xa está adxudicada, está en período administrativo de asignar a empresa adxudicataria e empezar de forma inmediata. E o que vai a conseguir tamén é integrar esta estrada, humanizala, obviamente, solventar o problema que temos, que é ese charco tremendo que se forma cando chove, iso é o fundamental obxectivo desta obra. Di a alcaldesa que para completar a recuperación de todo o campo da Feira do Mosteiro queda independente outra actuación nesta parte, unha rúa que tamén queren humanizar o ano que ven, neste caso con fondos do Plan Ágora que xa solicitaron a Deputación de Pontevedra. En Pontevedra o Concello destina 210.000 euros para reformar os parques e zonas verdes do barrio de Monteporreiro. Preto de 60.000 destinaránse a mellora paisaxística e a creación dunha pista polideportiva na Praza de Europa. Os cartos restantes, máis de 150.000, permitirán abrir os xardíns da UNED á cidade. 60.000 euros para abordar a mellorada contorna da Praza de Europa de Monteporreiro e do seu parque infantil. Trátase da segunda fase da reforma deste espazo, que incluirá a creación dunha pista polideportiva e a renovación do mobiliario urbano. Diante da igrexa do barrio, que, bueno, tivo no seu día, permanecen aínda unhas porterías, tivo unha especie de campo de fútbol de terra, non? E que a día de hoxe está absolutamente sen axardinamento e sen equipamento de ningún tipo. Aí imos tamén destinar en torno aos 60.000 euros para axardinar toda esa zona. Esta actuación continúa xa rematada na primeira fase, que supuxo a renovación do parque infantil. A intervención contou cun orzamento de 40.000 euros, que incluiu a construción dunha tirolesa de 20 metros. Os veciños e veciñas viñan reclamando que se rehabilitase, que se dotase de máis equipamento e que, en definitiva, se convertese no que, como vocación, xa era, non? Que era o espacio central do barrio, nun barrio que evidentemente ten moita zona verde e moito espacio para o esparcemento e para o lecer, pero que nesta Praza Europa, por ubicación, evidentemente xoga ese papel central do barrio, non? Pero a actuación máis relevante en Monteporreiro aínda está por chegar. O goberno local reserva 152.000 euros para a apertura dos xardíns da UNED á cidade, algo que pode ser inminente tras a asinatura do convenio para a cesión dos terreos. Final de ano, para que este executado, ese parque da UNED estará tamén plenamente integrado e plenamente equipado despois
despois de un investimento de en torno a uns 100.000 euros, algo máis de 100.000 euros que se prevé, 150.000 euros, perdón, que se prevén investir nesa zona para poñelo, bueno, pois ao nivel de calquera das zonas verdes da cidade que estean mellor cuidadas. O convenio coa UNED terá unha duración de 4 anos prorrogables ata 4 máis. O Concello terá que prestar os servizos de seguridade, vixilancia, limpeza e mantemento e conservación do parque. A cambio, a UNED garantirá o uso público e o libre acceso aos xardíns, abrindo e pechando segundo o horario do centro. Seguimos en Pontevedra porque o líder do PP na cidade vai declarar o vindeiro 2 de xuño no xulgado. Rafa Domínguez terá que dar explicacións polas declaracións sobre os deseños dos cartéis do entroido da cidade dos últimos anos. Segundo Domínguez, os encargos foran axudicados a dedo. Ante estas acusacións, o artista encargado da súa realización defendeu a legalidade do seu traballo. Kiko da Silva pediu tamén aos populares que non empregaran o seu nome na loita política contra o BNG e rematou por denunciar a Domínguez por inxurias e calumnias. A semana pasada celebrouse unha vista previa e as dúas partes ratificáronse na súa postura. Mentres que da Silva lamentou que o PP non dera marcha atrás, os populares defenden que o que poñen en dúbida é a moralidade do procedemento, non a súa legalidade, aínda que si creen que o pago foi axustado para evitar un concurso público e recordan que o debuxante foi como número 4 do BNG o Parlamento Galego. Ademais, para Domínguez, a denuncia de da Silva foi instigada polo propio BNG. Pola súa banda, o debuxante só pide desculpas públicas. A denominación de orixe Rías Baixas reforza a súa presenza nas redes sociais. O Consello Regulador estreou nova proposta, Brindecon, no seu perfil de Instagram. Un formato en directo no que dúas persoas, unha do mundo da viticultura e outra doutro ámbito, conversan de xeito informal. A primeira cita reuniu o escritor Domingo Villar e o presidente Juan Gil e foi todo un éxito. A denominación de orixe Rías Baixas reforza a súa presenza en redes sociais apostando por un novo formato. No perfil de Instagram da DEO naceu o pasado 23 de abril Brindiscon. Entendíamos que la primera, pues creo que lo más, no sé, lo más coherente, a lo mejor y lógico, era que la hiciese nuestro presidente, así la hizo Juan. Y bueno, pues como invitado tuvimos a Domingo Villar, pues muy vinculado a Rías Baixas. Su padre fue fundador de Pazo San Mauro, escritor de novela negra y un amante de los Rías Baixas. O formato gustou e decenas de seguidores animáronse a escoitar a conversa entre Domingo Villar e Juan Gil. Tralo éxito inicial, a intención do Consello Regulador é facer máis edicións deste Brindiscon. Y la idea pues es repetirlo, pero con distintas personalidades, de distintos ámbitos. Pues ahora fue un escritor, puede ser cocinero, puede ser un escultor, no sé, o una profesión determinada, y mantener entrevistas. ¿Con quién? Pues empezamos con nuestro presidente, pero la idea de esto es llevarlo a bodegas, pues con un enólogo, con un propietario de bodega, con un viticultor, etcétera, y establecer así diálogos en directo en Instagram. A idea é que a partir desta conversa informal a xente poida achegarse ao mundo da denominación de orixe Rías Baixas e compartir momentos ao redor dunha copa de viño. Yo creo que es una manera pues fácil de conocer a bodegas, de conocer al Consejo Regulador, estableciendo pues diálogos de una manera llamémoslo informal, casual o distendida, y conocer distintos ámbitos y cómo se puede vincular el mundo del vino pues con el mundo del arte, de la cultura, de la cocina o de una profesión determinada. Ademais desta aposta polas redes sociais, no mes de xuño o Consello Regulador lanzará unha nova campaña nos medios máis tradicionais. Máis cousas, Zona Aberta de Vilagarcía entrega o premio de 600 euros en vales compra agraciado do sorteo do Día da Nai. Obtivo ese premio mercando unha camiseta na tenda María Costureiro. A fortuna tamén sorría este establecemento que apenas leva unha semana aberto. A Asociación de Comerciantes Zona Aberta de Vilagarcía realizou unha nova campaña do Día da Nai. A promoción consistía nun sorteo de 600 euros en vales compra para gastar nos establecementos asociados. Dende a asociación destacan a gran participación dos clientes. Bueno, foi unha participación importante, sempre é importante, un poquinho máis destacada co día do Pai, porque, bueno, non sei por que é algo que, non sei, se recolle máis agasallos para Nai, ou é unha campaña que funciona un pouquiño sempre mellor, que non é como fai uns anos, porque evidentemente as circunstancias son as que son, estamos un pouco limitados a hora de, bueno, pues, das ventas e tal, pero, bueno, en principio moi contentos desta campaña. A agraciada é Rebeca da Silva, que obtivo as papeletas mercando un agasallo para a súa nai na tenda María Costureiro.
Nada, vin con miña nai gustoulle un camisón, chamei aí miña irmá para que chamara a María para que apartara, para que miña nai non supera o que lle íbamos regalar o día da nai. A gañadora xa ten pensado en que gastar parte do premio. En caprichos que noutro momento comprábamos, pois ahora chegou o momento de compralos. Podes avanzar algún? Unhas gafas de sol, un bikini, cousas así que van quedando para outros momentos. Esta non é a primeira vez que a familia de Rebeca consegue o premio de Zona Aberta. Hai preto de 14 anos tamén a súa nai resultou premiada. A pesar de obter o premio cun regalo para a súa nai, Rebeca dubida se recompensala. Xa miraremos. Dende María Costureiro tamén recibiron o premio con moita ledicia, xa que o establecemento abriu as súas portas recentemente. É que non mo creo. Ainda non creo que estou aberta, que levo 7 días aberta xa dar este premio, para min é emocionante, encantada, e que non sei dicirche o que sinto, porque estou moi contenta, moi contenta. Dende a tenda tamén destacan a importancia para os pequenos comercios destas campañas. A ver, é unha axuda que a xente está máis motivada a hora de comprar, porque, a ver, ven a comprar, xa che a mí mesma che pide os tickets para entregar nos buzóns, está máis contenta, é un aliciente, están con moita ilusión. Zona Aberta continuará realizando máis campañas para premiar os seus clientes. Mentres, a ilusión do sector están postas na terceira edición dos bonos Son da Casa que promociona o Concello de Vilagarcía. Estarán á venda a partir do vindeiro 14 de maio. A Concellería de Cultura de Noia organiza a 10ª edición da Semana da Historia. Vaise desenvolver do 8 ao 10 deste mes de maio. Baixo o título Era de 1434. As xornadas porán en valor distintas áreas como poden ser a historia, a arte, a arqueoloxía ou a música, entre outras moitas. Nesta edición, a Semana da Historia estará dedicado ao ano 1434, un ano no que o arcebispo Lope de Mendoza consagrou a igrexa de San Martiño para celebrar o primeiro ano santo de Compostela. Como en anos anteriores, contarase con poñentes de gran talle, como é o caso de Xerardo Agrafoxo, Marta Cendón ou Manuela Pérez Mato. Estará homologada pola Consellería de Educación. A capacidade do Teatro Coliseo Noela estará limitada a consecuencia da COVID, polo que as persoas interesadas en asistir deberán inscribirse previamente a través do correo electrónico. Entregaránse 2 entradas por persoa solicitante. Sebastián Yatra, Omar Montes e Ana Mena van visitar Sanxenxo no mes de xullo. O día 10 será o concerto de Sebastián Yatra na Praza do Mar da localidade de Sanxenxina. O día seguinte será a quenda de Omar Montes e Ana Mena. As actuacións enmárcanse no ciclo Os Sons do Mar. Dende a organización indican que os eventos terán unha capacidade limitada con todas as medidas sanitarias correspondentes. Hoxe mesmo saíron á venda as entradas para esta dobre cita musical, coa que aproveitamos para despedir por hoxe as novas do día.